Nave para viaxar polo espazo co alumnado de quinto. Desde aquí, deste salón, polo sistema solar, imos botar un vistazo. O sol é a nosa estrela, que nos dá luz e calor, e do que xiran sen pausa os planetas arredor. Todos teñen o seu nome, que vén de deuses antigos, ou ben gregos ou romanos, cos que teñen parecido. Imos facer a viaxe para dalos coñecido. Estás quieta. O máis próximo é Mercurio, que é un planeta pequeno, co nome dun deus romano doutros deuses mensaxeiros. Como deus, este planeta é un planeta lixeiro, dá a volta ao sol en 3 meses, tarda a Terra un ano enteiro. Mercurio, rabo do lixeiro. Visitamos o segundo, que nome de deusa leva, Venus, a deusa do amor, da fortuna e da beleza. É un planeta abrasador, o mesmo co nome dela, e xira moi lentamente ao revés que outros planetas. Sae o sol pola esquerda e ponse pola dereita. Venus, o planeta ardente, xusto anterior á Terra. Despois da Terra vén Marte, con o nome dun deus da guerra, por ter o mesmo co sangue unha intensa cor vermella. E foi marido de Venus, ca que dous fillos tivera, formando entre os dous planetas unha fermosa parella. Marte, o vermello da guerra. Xúpiter, deus principal, o máis forte deus que era. Dálle, por esa razón, o seu nome a este planeta. Entre todos, o máis grande, mil veces máis do que a Terra, máis que os outros todos xuntos, con tres lúas á súa beira. Xúpiter, planeta grande como deus que o nomea. Saturno, cos seus aneis, tamén nome dun deus era, o do deus da agricultura, fillo do ceo e da terra. Tendo en conta o seu tamaño, é o segundo planeta con aneis ao seu redor, de partículas pequenas. Saturno, de aneis xigantes, que o gran planeta rodea. Urano non é romano, que é o nome dun deus grego. Vén sendo pai de Saturno e está dedicado ao ceo. E por qué? Porque o planeta, a simple vista, o vemos brillando no ceo nocturno, como unha bola de xeo. Planeta nubrado e frío. Urano, planeta xeo. Ah, no, menos caliente. O último na viaxe, nome de Neptuno leva. Neptuno é o deus das augas e o seu tridente manexa para, ao golpear o mar, facer xurdir as tormentas. Por que se chama Neptuno precisamente o planeta? Porque semella de auga aínda que gasoso sexa. Neptuno, o planeta auga. Regresamos a casa, ao noso planeta, a Terra, o planeta. Porque ten vida latexando dentro dela. O nome antigo era Tellus, que do ceo era parella. Entre os dous tiveron fillos que poboaron o planeta. Desde o espazo vense azuis fríos mares e atmosfera, e verdes vemos os bosques, que son grises se se queiman. Ten un satélite, a lúa, que a luz do sol lle reflexa. Por iso a vemos de noite brillar por riba da terra. E a terra coa lúa fan parella.